Ola, hoxe quero presentarvos o conxunto de Picnic Sumas, unha edición limitada que deseñamos como unha proposta práctica para disfrutar da comida ao aire libre. É un conxunto formado por dous elementos, un mantel, que alén de usarse para o picnic, transfórmase nunha bolsa de transporte e un prato de madeira estampado en verde que completa o conxunto. Interesábanos crear unha peza funcional, lixeira e doada de levar, pensada para acompañar saídas ao campo, comidas ao aire libre ou pequenos momentos de pausa en contacto coa natureza. Unha das claves do conxunto é precisamente esa doble función do mantel, que se converte tamén en sistema de transporte e fai que todo o conxunto sexa moi práctico. Gústanos traballar este tipo de solucións onde deseño e uso intégranse de xeito moi natural. O prato, elaborado en madeira e esgrafiado artesanalmente, achega ademais ese vínculo co traballo artesanal e coa materialidade que está presente en toda a nosa colección. Aínda que é unha peza moi sinxela, reúne moitas cousas que nos interesan. Funcionalidade, deseño, portabilidade e unha relación moi directa cos usos cotiáns. O conxunto Sumas nace con esa idea, pensar obxectos que acompañen experiencias e non só usos. En este caso, facelo ademais nunha edición limitada que reforza o carácter especial da proposta. É unha peza moi representativa de como entendemos en Atalanta que deseño e utilidade poden ir sempre da man.